todos y a todas. Esta iniciativa encádrase perfectamente, obliga, vincúlase perfectamente a intervención que tivo aquí o secretario xeral de Política Lingüística. Pois, en efecto, a iniciativa que traemos responde a preocupación non só do propio Comité de Expertos, sino a preocupación da Alternativa Galega de Esquerda e tamén, como sabemos, as principais asociacións, institucións que velan pola promoción e a defensa e a normalización da lingua galega en todos os usos da vida en sociedade. Hai que lembrar que, contrariamente ao que fixo o señor Valentín, as recomendacións son recomendacións que se fixeron o 20 de xaneiro de 2016 no Consello de Ministros. É dicir, é unha recomendación que se fai o Estado, o Goberno do Estado. Polo tanto, son unha síntese que prescinde, lóxicamente, dos aspectos máis graves, dos aspectos máis das eivas máis acusadas, e polo tanto non aparecen reflectidas aquí esas eivas. E ademais hai que lembrar que o propio informe do Comité de Expertos preséntase o 20 de marzo de 2015, é dicir, case un ano antes de que se aproben esas recomendacións, e sabemos perfectamente que no xogo da política do Consello de Ministros hai presións para que determinadas recomendacións non saian de forma acusada, de forma moi severa. O terceiro informe, o previo, xa reflectía a preocupación do Comité de Expertos pola reducción do ensino do galego en todos os niveis e en toda a súa estrutura de apoio. E recomendaba, e hai que dicilo, recomendaba expresamente no parágrafo 953 un número suficiente de centros de ensino onde se realice inmersión lingüística en galego. É dicir, non é un invento da Alternativa Galega de Esquerda, que o propio Comité de Expertos recomenda inmersión lingüística para solucionar un déficit que a situación entre a lingua A e a lingua B, galego e castelán, non é unha situación de igualdade e que só o ensino pode contribuir a reducir a desigualdade existente no uso da lingua galega. O contexto no que se efectúa o cuarto informe afecta aos anos 2010-2013. É o cuarto informe, os outros, o primeiro no 2005, o segundo no 2008, o terceiro no 2012 e agora 2016, inicio de 2016, este cuarto informe. Pero que afecta a eses anos? Porque se tivera en conta as últimas enquisas que se fixeron no Instituto Galego de Estatística, pois está claro que a situación sería moito peor, porque pois, falamos dun contexto de perda de galego falantes, nun contexto que os nenos de entre 5 e 14 anos, o 75% fala de forma habitual castelán, nun contexto en que entre os 5 e 29 anos de idade, monolingües en galego só o 16,49%, pero seguimos os datos que recolle o propio informe, é dicir, datos oficiais, dase un descenso en 10 anos entre os datos de 2011 que manexa o informe e o 2001 un descenso segundo os datos propios oficiais, é dicir, os que facilita a Xunta de Galicia, o Goberno do Estado, que é o que emite o cuarto informe sobre cumprimento en España da Carta Europea. Este cuarto informe faise íntegramente con datos que achega a Consellería de Educación a través da Secretaría Xeral de Política Lingüística. Polo tanto, o Comité de Expertos necesita contrastar estes datos que eu tive en ocasión de ler e que non hai ninguna liña crítica, lóxicamente, únicamente coa xerga habitual do Partido Popular. Claro, cando lles toca explicar a evolución do orzamento, simplemente din que efectivamente no 2010 eran máis de 15 millóns de euros e que no 2013 son pouco máis de 5 millóns. É dicir, a perda de 10 millóns de euros para a defensa e a promoción da lingua galega é unha evidencia que hasta os propios datos oficiais non poden reducir.
Pois ben, dicía que recortes orzamentarios que se documentan e tamén descenso de monolingües que dá o propio informe dun 56,8% no 2001 a un 43,8% no 2011, según os datos oficiais que manexa este documento, que son, lóxicamente, os que emite Política Lingüística Oficial. Si analizamos todos os artigos que son os importantes, os de cumprimento, o artigo 8 ensino, vemos que aí os datos son alarmantes pola evidente mala situación xeral que provoca o decreto de 79/2010. E podemos facer piruetas e podemos disimulalo coas recomendacións do Consello de Ministros. Iso non impide que si lemos as conclusións, pois, lóxicamente, temos que recoñecer que se están facendo malas cousas. Non só que en educación infantil se registre un 6,57% nas comunidades de máis de 50.000 habitantes, o nivel, a presenza do galego en educación infantil está no 6,57%. As conclusións que ven no parágrafo 640, digo, o Comité de Expertos subliña que o decreto 79/2010 limita o ensino o galego a un máximo do 50% co fin de elevalo a un tercio. Esta política entra en clara contradición cos compromisos adoptados polas autoridades o título da carta, que exixen que o ensino sexa dispensado principalmente en galego. É unha evidencia. Podemos disimular, podemos ocultalo, podemos ampararnos na falacia científica do bilingüismo armónico, pero o feito é que, se analizamos a carta ratificada polo Estado español e seguida por nós, está claro que entra en contradición o que facemos co artigo número 8. E logo hai, incluso, tive ocasión de ler o que mandou a Xunta de Galicia, aspectos tan peregrinos como que poñían que o programa Xade era un dos órganos de control, de seguimento, como medida de progreso do establecemento de informes, de ver como se podía avaliar a lingua galega e tal, e lóxicamente iso é mentira. O programa Xade non permite facer iso e non é unha ferramenta fiable como para decir que con iso se pode avaliar o uso da lingua galega no sistema educativo. É dicir, iso lóxicamente non é certo. Se collemos a xustiza, primeiro o que xa se decía no terceiro informe, pero que é algo de a nivel estatal, o choque entre o artigo 9 da carta e o artigo 231 da Lei Orgánica do Sistema Xudicial, que di que todo se ten que facer en castelán. Pero subliñan problemas relacionados co uso do galego no programa Minerva. Eso é unha realidade palpable que non permite o tratamento dos documentos en galego, que o 5% das sentenzas son en galego, nada máis, e que existen enormes dificultades para usar o galego nos procedimentos judiciais e que as actualizacións das leis só son accesibles en castelán e non en galego. Se collemos o artigo 10 das autoridades da Administración Pública e Servizos Públicos, vemos que aparecen aspectos que sucederon e que chamaron a atención e que trouxemos aquí con iniciativas, como o feito de que o Goberno do Estado non aceptase determinada documentación oficial escrita en galego. Polo tanto, ese é un feito grave que queda aí constatado como unha das graves carencias. Administración fiscal, aspectos que figuraban antes a través da web, formularios de emprego frecuente, pois agora non existen. É dicir, incluso dase que a Xunta de Galicia non está velando porque o Goberno do Estado cumpra coas súas obrigas en materia de accesibilidade de formular de información judicial, de información administrativa, de información fiscal. Xa non é só que a Xunta de Galicia non faga o seu, non vela porque a Administración do Estado cumpra coas súas obrigas. Se falamos dos medios de comunicación, facía gracia escoitar a Valentín, que se amparaba en que, en efecto, existen falan efectivamente de tres radios
locais, Radio Leiros, Radio Fene, Radio Estrada, creo, de canles de televisión que, en efecto, Rías Baixas, Correo TV, pero é que se un mira ese, as televisións e as veces tal, a presenza do galego é moi reducida. Incluso hai tertulias nas que o galego non está presente. É dicir, hai que ser serios. Redución orzamentaria grave e acusada co tema de dobraxe. Vou ir rematando, é dicir, polo tanto, o único que pedimos é que, en primer lugar, se derrogue, porque derrogando o decreto sí que poderá a Xunta de Galicia facer o que pide a carta e logo instar a que se execute de maneira rigurosa todo o que figuraba no Plan Xeral de Normalización Lingüística 2004, que aí sí responderíamos seguramente ás recomendacións e o informe do Comité de Expertos. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Rom. Pro Grupo Parlamentario Mixto, ten a palabra o señor Iglesias Sueiro. Gracias, presidente. Que o señor Rom conte co apoio do Grupo Mixto. A historia...